Dado que este simulacro de debate lleva todas las trazas en lo tocante a las intervenciones del Grupo Popular, de ser una sucesión de contos chinos, en el sentido metafórico de expresión, que se sabe que significa contar patrañas. Pois eu tamén lles vou contar un conto chino, pero non chino, chinés. Ou seja, non no sentido metafórico de contar patrañas, sino no sentido real de que é un conto chinés. É un conto que eu era de moi cativo. Logo descubrín que era un conto moi extendido, moi coñecido, por tanto, seguro que todas as súas señorías o coñecen, non pretendo sorprender a ninguén con coñecementos de contos. Nos que meu pai, os meus pais mescábame de neno, contos populares e lendas, libros de contos e lendas. Aprendí moitísimo daquela. Os que máis me gustaban eran os escandinavos, pero logo os hindús, os xaponeses e os chineses. E o conto chinés é moi sempre moi coñecido, é o conto do axedrecista, o emperador e o grao de arroz. Aquel en que na aposta do axedrecista, do emperador, pois o que está en cuestión é se poñendo un grao de arroz nun tabuleiro de axedrez no primeiro recuadro. Coido que o xadrez ten 8, non? E 8 por 8, 64, non máis que 64 cuadrículas. Pois si o... Si poñendo cada vez pois o doble, ou outra versión é que unha progresión xeométrica exponencial, elevar ao cuadrado, pero así non pode ser o primeiro, porque un por un é un e un é un, por moito que se leve ao cuadrado, pois que lle entregase despois a cantidad de error resultante. Naturalmente que o emperador dixo que faltaba máis coa producción de arroz en China. E cando empezaron a poñelo, empezou un, logo dous, logo por os catro, catro por catro, daza seis, daza seis parece que nada, cando chegaron ao resultado da última cuadrícula, non chegaba toda a producción de arroz chinesa para pagar. Bueno, o enigma para moitos das progresións xeométricas ou das progresións exponenciais. Isto que xa sabían na cultura chinesa, pois centos e centos de anos antes de Cristo, porque o conto máis antigo que a Biblia. Parece que os autores dos planos de consolidación fiscal e os xestores da débeda da Xunta de Galicia ignoran completamente. Ignoran que a fórmula do interés composto é unha progresión xeométrica. E que, polo tanto, pois, a escala correspondente, coas modulacións correspondentes en canto aos parámetros que se introducen, pois o plan de consolidación fiscal que dá lugar é aquilo que todos os días vemos, a que neste momento a débeda computada de Galiza a cada máis de 15.000 millóns ao remate do 14, que equivalen ao 27% do Producto Interior Bruto e a 213% dos ingresos correntes estimados aos orzamentos para o 2014. Ou seja, non chega toda a producción de arroz da China para o servicio da débeda, para amortizar ou para reducir a débeda que di que o plan de estabilidade fiscal ou de consolidación fiscal ten o objetivo primordial de reducirla e de acabar a eliminación da débeda, sino que cada ano que pasa, xeométricamente ou exponencialmente, aumenta. E aumenta por unha razón moi simple, xa non se refire á ignorancia ou desconhecemento do conto chinés, sino ao desprecio absoluto por a inteligencia, non, de calquera de nosos diputados, dos grandes economistas do século XX.
E a ignorancia desprecia o fruto da existencia unha cousa que en primeiro curso de macroeconomía se estudia que se chaman os multiplicadores keynesianos. Que funcionan como o grao de arroz do conto chinés. Un choque, non tabuleiro, deixa de eso. Sino no esquema circulatorio, macroeconómico. Da produto, a renda, o ingreso, o gasto, e a demanda e a oferta globais. E como se decretou que o señor Keynes era un imbécil que fracasaba absolutamente e se sacou la manga a un tipo que nunca escribiu unha sola liña de teoría económica, só ideoloxía, chamado Hayek, ignorante absoluto, como está demostrado. E os seus epígonos, o señor Hayek, o único que tarde, tiña obsesión. De web servo, to servo, a servidume, camiño a servidume, camiño a servidume, claro, aplicou, non? Estamos camiño a servidume, camiño a infarto. Pois entón, ignorase que os multiplicadores de metencias propagan tanto a expansión ou a reactivación como a recesión. Os multiplicadores keynesianos dan lugar a que a inxección de ingreso e gasto público reactiven e enxendren unha expansión, ou no caso que xa haxa, aceleran. Pero os recortes, ou seña, os drásticos reduccións de inxeccións de gasto público o que fan é a progresión xeométrica da austeridade que mata. E agora xa non di Beira, non di o Papa Francisco, que poño que non será blasfemia, ni pecado, decir que os recortes e a austeridade matan, porque dixo o Papa Francisco, e vostedes, a maior parte, son católicos, non sei se practicantes ou non, e moitos vos pudéis. Claro que para saber como é o Pulsei, habría que rever, simplemente volver a visionar o Código da Vinci, verdad? E xa non no libro, sino na película, a bon costo. Visionen vostedes o Código da Vinci. Entón, ante esta situación, é dado que o que resulta disto é que o Partido Popular e os poderes nos gobernos aplican tamén ese outro dogma que non existen problemas sociais. Non existen problemas sociais. Non existen conflictos sociais derivados da pobreza, do empobrecemento, todo o que se ha dito. Senón que existen problemas de orden público, pois entonces cada vez enxéndase máis pobreza e cada vez se reprime máis, e a última vai ser esa, non sei se xa definitivamente aprobada a lei de retorno a orden pública franquista, que nos vai a considerar todos delincuentes en potencia e establecer a presunción de culpabilidade de calquer cidadano. E que se exercemos os nosos delitos constitucionais para manifestarnos, o que vamos a facer é tratarnos como se estuvesen las leyes fundamentales del movimiento, empezando por la ley del fuero del trabajo que a nos, cando éramos estudiantes, obligados a aprender a obrer la letra, e que empezaba dicindo, renovando la tradición católica de justicia social y alto sentido humano, que informó nuestra legislación del imperio, el Estado, en cuanto instrumento totalitario a servicio de, lo que dio el franquismo, no era totalitarismo, y así seguía, y ya sabemos, a bendición de Dios, que era a condición trabajadora, baixo o franquismo por fuero del trabajo. Por lo tanto, de remato, sorprenderades e cada vostedes que non exista unha enmenda ou enmendas a sección da Consellería de Facenda do noso grupo parlamentar. Explico yo moi brevemente nos 45 segundos que me quedan. O responsable desa área son eu mesmo. Eu tería a convicción de que era perfectamente inútil facela. Porque non só non vale de nada, como se está demostrando, non só nos fai vostedes bailar malditos ao son de vostedes para facernos enredar aquí e despois total prefigadamente aplicar a súa maioria absoluta como unha tiranía, non como un rodillo, sino que además o que está de sobra é a Consellería, porque perfectamente podía instalada, pode estar instalada, non na Moncloa, sino na calle Génova, e digo Génova madrileña, non a Génova, na Liguria, e además podría estar perfectamente dirigida
para o señor Bárcenas ou o señor Crespo. Nada.